Santena, do CRA, da escola, das unitarias. Ben, sabedes que son eu. Teño estado moitas veces nos vosos coles, o señor apalpador. Así me chaman na Serra do Courelis, da que en Ancares chamanme a Palpabarrigas. En as montañas de Ourense, señor Pandigueiro, estou aquí porque lembrades que son o sermásico do Nadal galego, que baixaba castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame. Non esquezades que neste país houve moita fame. Agora quero agasallarvos cousas diferentes. Por favor, este ano quero agasallarvos verbas. Pero quero verbas vivas da lingua galega. Por exemplo, freixo, bidueiro, aciñeira ou este carballo de Salceda. Xuvia, choiva, vento, neboeiro, néboa, fervenza. Ai, cantas verbas fermosas que vos pido, por favor, coidade a natureza para que as protexamos. E tamén desexovos moita saúde a través de comer sa. Cada unha man na súa barriga decide comigo. A palpabarriga son. A palpabarriga camiña a man e traigo castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita. Ameixa, cereixa, laranxa, noz, abelá, moita verduriñas e leitugas, e cenouras, e pataca, e moito caldillo, e moita sopa, e moito zumiño ecolóxico, e leite das gandeiras do país, e un conto que tamén alimenta, que vos traigo pa vos, Escoitademe, neniñas e neniños, en primeiro éramos nós, as árbores, e despois chegastes vos, os humanos, no principio convivimos, nos éramos sombra, e vos poesía como Rosalía. Mas os humanos, algúns, queimáronos e talaronos. E as árbores choramos, mirade como choramos con forma de chuvia. Ata que unha neniña de Salceda, mesmo de par de rubias ou antenza, quedou dormidinha debaixo dun carballo. E cando despertou, a árbore entrou no seu corazón e decidiu plantarse. E xa era unha nena árbore. E cando o neniño de Salceda viron aquela nena plantada, decidiron tamén plantarse. E todas eran árbores. E cando a xente maior viu as nenos árbores e as nenas árbores, decidiron plantarse. Así que eu vos pido, por favor, este ano, plantádevos en contra das guerras, da xenofobia, do racismo, da violencia, das violencias de xénero, en contra do lume, do lixo, da contaminación, do cambio climático. Porque se vos plantades, seredes esperanza. E a esperanza hai que regala. E mo la regalo xe cun agasallo tamén. Con música. Escoitade, escoito por aí. Está chegando o grande bardo Abelardo. Un árbore de Nadal. Ca música das árbores. Para vos. Estas árbores fermosas, cando vento bate as folas, que lle canten unha nana cando a chuvia cae nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño, esta nena e neniño que xa fecha os olliños. Neniñas e neniños Salceda, bo ano, feliz ano novo, bo Nadal e abrazade as árbores. Estas árbores fermosas, cando vento bate as folas, que lle canten unha nana cando a chuvia cae nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño, esta nena e neniño que xa fecha os olliños. Bo Nadal, marchamos, amigas e amigos, vamos, polo monte adiante. Felices festas a todos e a todas. Vamos polo monte. Opa!